O Centro Social de Cabo de Cruz acolleu a xornada de conclusións do proxecto de dinamización e igualdade das mulleres do mar desenvolvido polo GALP Ría de Arousa. Ser máis visibles, que a verdade somos pouco visibles no sector do mar. Pero bueno, cada día xuntas vámoslo conseguir. Paso a paso imos conseguindo máis dereitos e ser máis recoñecidas. Dende o GAL, o Grupo de Acción Local do sector do mar pesqueiro, apoiamos sempre o papel das mulleres do mar nesta ría. A conselleira do Mar, Rosa Quintana, agradeceu o labor desenvolvido pola entidade a hora de dar visibilidade ao peso trascendental das mulleres na economía pesqueira. Tomades a palabra para presentar as conclusións do proxecto de igualdade promovido polo GAL Ría de Arousa. Tomades a palabra para falar das vosas experiencias e para poñer en verdadeiro valor o voso traballo. E tomades a palabra para axudar a visibilizar unha actividade profesional que levades a cabo dende sempre, non só na Ría de Arousa, senón en toda a Galicia mariñeira. Visibilizades a vosa realidade sociolaboral a través da imaxe que se reflicte na conclusión que a continuación coñeceremos. E visibilizar o importante peso do traballo da muller na economía pesqueira e na contorna social. Na xornada participaron profesionais dos diversos sectores pesqueiros como mariscadoras a pé e a flote, percebeiras, bateiras ou redeiras, que expuxeron a súa experiencia persoal e profesional. Rosa Quintana lembrou o compromiso da Xunta co sector a través do Plan Avante Mar, que conta cun orzamento de 77 millóns de euros para este ano, destinados á reactivación económica do complexo Mar Industria, dos cales 6 millóns van dirixidos aos colectivos de redeiras e mariscadoras.